só a partir da promulgación dunha lei, pero máis tarde, cos cartos de emigración, a retención foral se fixo algo efectivo e permitiu aos campesiños sair desa pobreza. Fundador do Partido Galeguista e, ademais, resultou o candidato máis votado en Cortes pola provincia de Pontevedra. Os foros foron desaparecendo, vaya redundancia. Ei, pero, que estás facendo? Que estás a facer aí? Que te atendes? Un debuxo de Castelao. Un debuxo de Castelao, pero isto agora, ti sabes o que significa este debuxo realmente? Non, pero gustaríame sabelo. Gostaría de sabelo. Non era o momento de debuxar, pero vou explicar. Mellor ainda, imos ir a un sitio onde podemos todos aprender algo sobre debuxos de Castelao e a participación que Castelao tamén tivo na redacción foral. Vale? Parecemos? É un exemplo da cultura maior de Castelao, na vez que non metéis, marchamos e unha outra cosa, vale? Un momento. Disculpe, non teño tempo para isto. Teño unha café. Non será vostede... Onde estou? Pois estamos sobrino máis erros a falar do novo proxecto arqueolóxico. Sí, deberíamos buscar un sitio para reunir o resto do tesouro de Caldas. O primeiro de todo, imos ver o que temos recollido. Vale. Non me deixes soa de novo. Necesito aquí, ao meu carón. Cristina, meu amor, xa sabes que co tema este adulto é a miña obriga a ser de viaxe. Pero... A por, Cristina. Como vedes, todos os componentes da caricatura teñen un carácter funcional. Son trazos sinceros. E ningún está ao azar. Esa caricatura, que significado ten para usted? A vaca ven sendo Galicia. A labrega representa o noso povo, a base da economía. E o cacique, que colle o leite, é o que rouba o esforzo do noso... Todo isto é real? Non sei. Tal vez esa que ti tes o espírito do refinario que me acompañou a mí durante toda a vida. E recorda, de grandes motos e escravos. Por fin te atopo, que levamos media hora chamándote. Veña, que nos tenemos que ir.